Creemos que hai que levantar un muro infranqueable capaz de frear esa onda regresiva, esa onda da dereita, frear esa onda e volver a facer política para as persoas, avanzar de novo na percura dunha sociedade máis equilibrada, máis xusta e, polo tanto, máis razoável. Regenerar a democracia, recuperar a capacidade real das persoas, sí, da maioría, esa é a que ten que decidir e non a minoría ultraprivilexiada. Política como propón o Bloque Nacionalista Galego a favor dos asalariados, das asalariadas, das pequenas e medianas empresas, dos autónomos, autónomas, tamén en dos concellos, usando as posibilidades das que dispoñen, por limitadas que sexan, usándoas a favor das persoas. O Bloque Nacionalista Galego nin fuxe dos problemas, nin elude as súas responsabilidades e, dende logo, non permanecemos indiferente frente a eses problemas. Estamos, como sempre, dispostos a asumir responsabilidades cando outros claramente as eluden. Estamos dispostos a dar a cara, a tomar partido, como decía o poeta, até mancharse, ¿no? Nin nos resignamos, nin calamos ante a injusticia, nin nos rendimos. Nos seguiremos apostando pola democracia, polo autogoberno, por outra política económica, apostando por Galiza, polo benestar da maioría social. Nos concellos tamén. Santi e o Bloque Nacionalista Galego é política con valores, tan necesarios os valores en política. O señor Feijóo volvía a decir que votar o Bloque Nacionalista Galego é como votar a imposición dos bipartitos. A imposición dos bipartitos. Eu non vou a falar outra vez de bipartitos, esa magnífica, extraordinaria palabra, pecado mortal, oh señor, non en Europa, non en ningún lugar democrático, pecado mortal por decisión do Partido Popular aquí. Pero o señor Núñez Feijóo voulle dar a razón en algo. Traiciónalle o subconsciente, e o señor Núñez Feijóo que ven a decir ao final é que votar Bloque Nacionalista Galego é a derrota do seu propio partido, é impedir que o Partido Popular chegue ás alcaldías. Traiciónalle o subconsciente. E dito eso, e para ir concluindo, nós desde logo, como decimos, pedimos tamén o voto para o Bloque Nacionalista Galego o vindeiro 22 de maio. Eu xa sei que estou en este fórum, pero é inevitable facelo. O voto das persoas que non se resignan, que aspiran a un futuro mellor, máis digno, dos que se sinten galegos de corazón, dos que se sinten de esquerda. Porque o Bloque Nacionalista Galego é, volvo a decir, a única alternativa real en Galiza frente á dereita. Pedímolo por moitos motivos, por moitos, tamén para gobernar mellor nos concellos, pero farei referencia a un último. Eu son dos que estou seguro de que despois do 22 de maio van vir novos intentos de retallar dereitos sociais, dereitos conquistados durante moitos anos. E non o digo por decir. Hoxe está no punto de mira o famosísimo déficit das comunidades autónomas. E que teñen, basicamente, transferidas as comunidades autónomas? Dende sanidade a educación. Polo tanto, volverán a tentar un recorte en sanidade pública, en ensino público, en servicios sociais públicos, entre outras cuestións, se non o intentan tamén a nivel salarial dos funcionarios, etcétera, etcétera. Pois razón de máis para contar cun Bloque Nacionalista Galego forte, capaz de enfrentar esa nova onda reaccionaria que seguro que virá, capaz de facelo de dos concellos. E eu vos quero decir que non é igual o alcalde ou a alcaldesa que este ao frente dos concellos. Non é igual un alcalde seguro como Santi Domínguez, que seguro fará o que teña que facer como alcalde para defender a sanidade, a educación, os dereitos, que outro alcalde ou alcaldesa
que se limita a ser correo de transmisión, apoia a decisión, dende logo, que se tomará en outras instancias nese sentido. Por lo tanto, unha de dúas, votar ou non votar, apoiar o BNG ou non apoiar o BNG. O que non vota deixa que os demais decidan por el. E apoiar o non BNG, pois hai dúas alternativas: apoiar o moderno, apoiar o futuro, ou apoiar políticas que xa sabemos todos a donde nos levan: paro, emigración, despoblación. Nada máis, moitas gracias. Con Santi vos deixo. Esta, amigos e amigas, é a nosa aposta. Temos alternativa, temos compromiso con Vigo. Dende a humildade, pero coa determinación necesaria para loitar por noso futuro. Dende a participación de todos e todas para conseguir que a cidade sexa protagonista. Dende unha política nacionalista e de esquerdas para que a riqueza chegue a toda a cidadanía. Sen presuicios. Traballando, por suposto, e en primeiro lugar ao lado dos traballadores e traballadoras, pero tamén ao lado do empresariado da nosa cidade, que quere prosperar nesta terra e que moitas veces se senten orfos porque non hai vontade, como decía, proteccionista para arroupalos nas súas apostas económicas. Queremos unha cidade que se transforme, que xere riqueza, que sexa igualitaria, que avance dende o que somos e o que queremos ser, sin que ninguén, nin dende Santiago, nin dende Madrid, nos teñan que decir como queremos ser nesta cidade. Unha cidade orgullosa de seu. Unha cidade, en definitiva, con futuro. Hai futuro, coa vosa forza e coa forza de toda a cidade. E vos digo que hai unha alternativa, a alternativa que representan os homes e mulleres do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias.